Pontevedra busca a súa nova imaxe corporativa. O Concello vai convocar un concurso para mudar a actual, unha adaptación do tradicional escudo da vila do ano 2002. Que amosar de algún xeito estes cambios recentes da historia da cidade e refírome, como non podía ser de outro xeito, a proxección internacional da nosa cidade de Pontevedra. Pero tamén é unha cidade nova, é unha cidade do futuro, unha cidade creativa, viva, dinámica, e boa mostra dela son as máis de 1000 actividades que organizamos neste Concello. Segundo Gulías, esta nova imaxe corporativa tamén tería que recoller o compromiso de Pontevedra co medio ambiente e o seu coidado, así como incorporar as múltiples miradas que ten a vila. Unha cidade moi viva e unha cidade que recolle múltiples miradas. O obxectivo é que este novo logotipo, imagotipo, que esta nova imaxe corporativa, pois sexa tanto para un veciño de Michelena como de Pintos ou para un de Monteporreiro como de Mollabao. O que queremos, como digo, é que todos e todas nos sintamos representados. O concurso estará dividido en dúas partes. Na primeira, os estudos que queiran optar deberán presentar un portfolio anónimo que non inclúa outros traballos realizados para o Concello. De aquí sairán elexidas 4 empresas. No que xa recibirían unha invitación para presentar xa un imagotipo, con unha pequena memoria, así como unha pequena colección das aplicacións desa nova imaxe, en diferentes formatos, en diferentes soportes. Estas 4 empresas recibirán 600 euros para cubrir os gastos do deseño, mentres que a gañadora terá un contrato de 12.000 euros para desenvolver o manual do deseño corporativo de Pontevedra. Da selección encargarase un xurado formado por persoal do Concello e un comité de expertos. Ademais, non desbotan realizar unha consulta á veciñanza.